Afala. O idioma é a chave coa que abrimos o mundo, o salou con máis feble, o pesar máis profundo. O idioma é a vida, o coitelo da dor, o murmurio do vento, a palabra de amor. O idioma é o tempo e a voz dos avós, e ese breve roncel que deixaremos nós. O idioma é un erbo, patrimonio do povo, máxicamente bello, eternamente novo. O idioma é a patria, a esencia máis nosa, a creación común meirande poderosa. O idioma é a forza, que nos unge e sostén, se perdemos a fala non seremos ninguén. O idioma é o amor, o latexo a verdade, a fonte da que agroma a máis forte irmandade. Renunciar ao idioma é ser mudo morrer, precisamos a lingua se queremos vencer. A fala!